Acompañada do presidente da entidade, Xosé Ramón Girón García, a titular de Política Social coñeceu de primeira man o traballo que desenvolve a entidade sen ánimo de lucro, con máis de 25 anos de experiencia na atención psicosocial de pacientes con enfermidades mentais. Fabiola García puido asistir a varios dos talleres ocupacionais que se desenvolven no centro, entre eles os de deseño textil, tratamento de coiro e cestaría, e escoitar tamén as impresións de moitos dos seus usuarios. Na súa intervención felicitou a entidade polo seu traballo na inserción sociolaboral das persoas con discapacidade. Son as entidades sociais de Galicia que están aí a pé de campo, a pé de rúa, os 365 días do ano, atendendo, coidando, mimando as persoas que padecen enfermidade mental, pero tamén son unha fonte moi importante de apoio ás súas familias. E por iso me enche de orgullo coñecer de primeira man estas instalacións, poder coñecer aos usuarios e, como non, pois escoitar tamén as necesidades que aínda teñen as entidades sociais de Galicia, que dende a Xunta de Galicia somos conscientes de que aínda nos quedan cousas por facer, e ese é o principal motivo da miña visita, coñecer da man dos usuarios cales son esas necesidades que todavía hai pendientes e poder facerlle fronte. O presidente de Acreba aproveitou a presenza da conselleira para trasladarlle algunhas desas necesidades, como é o proxecto de ampliación do centro. Proxectos estrela, ampliación deste local, por exemplo, que se nos queda pequeno, vale? E temos xa un proxecto bueno, pois en marcha, estamos incluso xa co Concello co tema dos impostos, etcétera, etcétera. E, bueno, este edificio do ano 2006, e nestos anos quedouse pequeno, sin máis, entón necesitamos ampliar. E esa é unha das cousas que temos que falar, entre outras varias, pero bueno, como proxecto estrella da asociación, nestes momentos é a ampliación do centro. Na actualidade, a Acreba atende en Noia a unhas 40 persoas afectadas por enfermidades mentais e psiquiátricas, os que lle presta apoio e asesoramento.